as feiras de antes. Teño por xeito moi boas teñen os presentes. E que a permiso desta boa xente terei a ben a concurrencia contarlles unha historia, xa que teñen paciencia. Romance de Don Gaiferos de Mormaltán e de como o peregrino desandou revirados camiños ata chegar a Compostela e das andrómenas que lle aconteceron no seu devagar. E aonde vai aquel romeiro? Meu romeiro aonde irá? Camiño de Compostela, non sei se alo chega. E onde vai aquel romeiro? Meu romeiro onde irá? Camiño de Compostela, non sei se alo chegará. Os pés de bacheos de sangue xa non pode máis andar. Mal pocado, pobre e vello, non sei se aló chegará. Ten longas e brancas barbas, ollos de doce mirar, ollos garzos de leonados, verdes E como auga do cando mar. nos veremos, Aí vamos falar. señor Don Gaifero de Mormaltán, cacho de pan de cabasta de viño. Andar un camiño. Ai, que cansadinho estou, soldado. Adoezo dos pés e das pernas. E aínda nos quedan tantas léguas eternas, interminadas, asemellan intransitáveis. Acogo un pouco, Don Gaiferos. Imos descansar. Ten razón, soldadinho. Imos descansar un cachiño e antes de continuar o camiño. Vamos, listo, vamos. Senhor, venha, senhor. Venha, vai. Venha, Mohamed, passa aqui. Sen faltar, que eu de Quinto Narai, que son soldado licenciado. A mí pareceme moi ben, meu amigo. Pero non falado como usted. Eu estaba a falar aquí con o meu mulo. Quero que lle presente, mire. Ei, mulo. Este é Mohamequinho. E este que está aquí é o soldado, sabes? Mira, o nome vou te explicar de onde lle ven. É que cando pasamos por diante dunha poza, como ten un rabo tan longo, vai, zaca, salpícame co rabo, e todo o mundo se dá por chamarlle Mohamed Quinto. Ai, arrieiro, non lle pido por preguiceiro, senón polo canso que estou. E logo non podía levarnos no seu mulo polo camiño de descamiñar que vai para Compostela. Pois non podo. Non sei se é ruín, arrieiro.